Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 44. As palabras que terminan en exo ou exa teñen unha dificultade. Saber, en primeiro lugar, se é con x ou con x. Se son con x, non hai dúbida ningunha. É aberto, complexo, convexa, perplexo, reflexa, nexo, sexo. Se a pronuncia é con x, sempre é con e pechado, menos abadexo, que pode ser abadexo ou abadexo, e herexe, que é con e aberto. Mira, azulexo, bocexo, bosquexo, cangrexo, desexo, forcexo, latexo, manexo, rastrexo, rexo, bandexa, cervexa, envexa, igrexa, pelexa, tatexa. Despois, menos reloxo, foxa e loxa, que son con o aberto, o resto das acabadas en oxo, oxa, son con o pechado. Coxo, coxa, foxo, estoxo, noxo, roxo, roxa, toxo, poxa, igual que lonxa, monxa, monxe, esponxa, lonxe. Iso sí, gorxa, forxa e alforxa son con o aberto. Dígocho eu.